Máis de 50 comercios locais locen os seus escaparates os árbores solidarios de Agadea. A Asociación Galega de Asuda a Enfermos con Demencia tipo Alzheimer reparte gratuitamente máis de 60 manualidades realizadas polas persoas maiores entre os establecementos de Santiago, Ribeira, Boiro, Estrada e Vedra. Vais o nome escaparate solidarios. Un total de 53 comercios de cinco concellos galegos nos que a Gadea ten presenza, como son Santiago, Ribeira, Boiro, Astrada e Vedra, colocaron nos escaparates as manualidades realizadas por usuarios da entidade. Estos elementos decorativos foron confeccionados nos talleres de laborterapia e son froito dun laborioso traballo das persoas maiores que forman parte de a Gadea. A través da laborterapia conseguen distintos objetivos, tanto a nivel físico como funcional, xa que se estimulan aspectos como a mobilidade e a atención, a orientación e a memoria. Os comercios que participan na iniciativa de sensibilización recibiron gratuitamente tres árbores de Nadal para os escaparates e 25 estrelas para agasallar os clientes.